Hoxe vou visitar un concello ao que tiña moitas ganas de ir. E seguro que despois de ver o programa vos tenedes esas mesmas ganas. Xa veredes xa. Welcome, ladies and gentlemen, to the Galician TV. Que por que falo inglés? Porque estamos a beira do Cantábrico e mar mediante as illas británicas están aí ao carón. Tal como o vento poden escoitar, hai que estar a todo. Estou dando xa moitas pistas aquí, me parece a min. Pero bueno, en fin, outra máis. Provincia de Lugo, Mariña, concretamente Mariña Occidental. E se digo ademais que esta vila xa non é vila, senón cidade, porque unha reina así o decideu, ademais moi leal e moi noble. Que? Eso está. Que reina foi? María Cristina. Que María Cristina vai ser? María Cristina me quiere gobernar y yo le sigo la corriente porque no quiero que diga la gente que María Cristina me quiere gobernar. Que? Caemos? Efectivamente, estamos no concello de Viveiro e buscamos a Suso Fernández Pata. Así que, sen máis, Suso Fernández me quiere gobernar y yo le sigo la corriente. Veña, vamos a por Suso. Recordome de cativo, poñíamonos na porta do teatro para esperar, ou en outro sitio, para esperar a que nos deran o turno para poder coller unha cabeza. Chegamos ao teatro e temos aquí a un profesional casi de levar os cabezudos. Non en vano, pois é un dos máis lonxevos que levou os cabezudos, creo que durante 26 anos, pero xa non lo contará el mellor. Sí, perfecto. Pois temos aquí a Andrés Basanta. Andrés, Víctor... Andrés, un placer. Encantado, Víctor. Eu cando me falou dos cabezudos dixen eu ou é personas moi tercas ou moi sesudas, pero entendo que non, literalmente eran cabezudos. Bueno, sí. Literalmente cabezudos. Tamén nos levamos xente moi terca. Dende cando hai esta tradición de cabezudos aquí en Viveiro? Eu recordo desde que era cativiño de todo. Xa antes de ser portador o elevador de cabezudos, xa de cativo xa fixen algunha tarea de rehabilitación ou reconstrucción, restauración dos mesmos, previa a leválos. Pero os cabezudos, estas figuras, que son as figuras un pouco diferentes as que pode haber en Pamplona, os quiliquís de Pamplona ou os cocos de Ribadeo, que son figuras moi representativas de personaxes peculiares da comarca ou da vila en concreto, non? Aquí son personaxes algo fantásticos e de Disney, que non ten moito que ver con a tradición local. Compráronse a finales dos anos 60, no ano 69. Estas que temos atrás? Sí, estas que temos atrás. Os xigantes? Sí, os xigantes e os cabezudos. O que pasa é que os cabezudos os pequeninos tiveron un problema durante a súa vida e houve unha recompra. No ano 2000 volveronse a comprar. De feito, compráronse a unha empresa barcelonesa que se chamaba El Ingeniero Barcelonés, que no ano, xa digo, 69-70 viñeron todos e no 2000 volveuse a comprar esa mesma empresa o conxunto dos pero pequenos. mantedes as mesmas figuras, non van variando? Sí, as mesmas figuras, sí. Unha cousa peculiar que temos aquí, tamén é que nos diferencia de outros povos ou cidades, é que non facemos un desfile en sí, senón que ao ritmo da música da gaita do tambor galego bailamos en todo o desfile, en todo o pasarrúas de mañá. Soe durar aproximadamente unha hora e cuarto, hora e media. E faise, sobre todo, nos 5 días principais das festas patronais do povo. Que son cando? En agosto. Suele salir desde o 7 e 8 de agosto ao 14 e 15 de agosto. Saen todos os días? Sí, saen 5 días, que de feito cada vez hai máis xente máis cativeirada que está pedindo que haxa máis días,
non? Porque, bueno, xa hai unha demanda para poder leválos xa extraordinaria, xa non é como antes, está todo mellor organizado. De acordome de cativo, poñíamonos na porta do teatro para esperar, ou en outro sitio, para esperar a que nos deran o turno para poder coller unha cabeza. Ahora fanse unhas listas... Pero entón varía, a persoa que o leva vai variando. Non é sempre Todos os así. anos, sí. Agora mismo cada día leva un cativo diferente, levan cativos diferentes. Non é normal que repitan. De feito, todos os días hai sempre suplentes que, se algún percance ou algo, entra o suplente. Vale, aquí temos os ananiños de Disney. E os tres xigantes, que representan? Son a bruxa, o príncipe e máis Blancaneves. O sea, que están relacionados tamén cos cabezudos. Sí, está relacionado. Outra cousa curiosa tamén, que en ese sentido sí que me sinto, en certo modo, algo orgulloso, pertencín a un grupo de elevadores de cabezudos, onde estaba Jesús San Isidro, Pepe Veiga, estou falando dos anos 82, 83, que foi cando empezamos nós daquela. Pois, hasta aquel momento, os cabezudos e xigantes bailaban pola rúa, non? Pero non se había adquirido a tradición que xa hoxe en día de que os cativos e os nenos lle berraran a bruxa, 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 e a bruxa corre detrás deles por toda a calle. Eu entendi tamén que chaman fea, fea. Fea tamén vale. O caso é faltar. O caso é faltar. Fea, mala, bruxa, chamanlle de todo. Hoxe outro grupo xa de xente máis xoven que nós, que colleu o relevo xeracional, Óscar, Pablo, outra xente que fan exactamente o mesmo que facíamos nós, ou mellor, quizás, porque... Vale, os cabezudos son nenos, pero evidentemente aí ten que ser xa xente de peso. Porque vaise turnando xente ou hai alguén que aguante toda a xornada? Vaise turnando. Chega a un sitio... Van 5, a mellor. Vaise turnando, sí. Barrotas... Porque canto pode pesar? 25 ou 30 kilos. A mellor no momento non... Pero unha hora e pico... Se tens que bailar, xa non quero dicir o que vai na bruxa. Se xa ten que correr un pouco. Claro, tens que ir bailando todo o tempo. E vas te movendo, vas saltando todo o tempo. Dicir, durante unha hora e media vas bailando, correndo con 20 kilos. Os xigantes son os mesmos? Sí, os mesmos. Pero vanse restaurando restaurados hai 5 anos. E isto que hai xente que fai aquí ou ten que vir alguén de fora? Non fixeron na Diputación de Lugo. O último foi no 2015 a Diputación. E iso sempre en Viveiro ou mesmo saides fora con eles? Non, só aquí? Non, solamente en Viveiro, as festas patronais. Hai festas de barriada, que non son as patronais, como a festa da Ribeira, da pescadería. En algúns momentos, en algúns anos sacaron os xigantes dos cabezudos eses días, non? Pero nin de broma tuveron o tirón que teñen os... Porque están moi relacionados con as festas patronales, claro. Nin de broma. Estou falando que a mellor hai pola rúa principal, o mellor hai un aglomerase xente uns 150, 200 metros detrás da bruxa. É dicir, está toda a calle chea de xente, completamente. E a xente vai detrás ou limítase a estar ao lado e cando pasa, van detrás tamén un pouco... Xa que ti que sabes de procesión? Sí, máis ou menos. El tamén, El tamén está na Semana Santa. El tamén está na Semana Santa, sí. É como a todo, é como a sempre. Os cativos máis atrevidos e máis eléctricos sempre van diante facendo as súas cousiñas, que é maravilloso. Os cativos máis recatados e con algo de medo van xa un poquinho a media distancia, e os que van cagando cerillas van ao final de todo. E os que choran en todo. Sí, supoño, eu quería preguntar ahora, que habrá algo que de repente... La bruja non é por soñar todo o mes que a bruja. Sí, é unha sensación, eu teño horas sobriñas cativas, é unha sensación de amor-odio. Todos queren ir, pero ao final non queren ir. Sí, pero non. Gústame, pero desde aquí mellor que de... Cando son un pouco máis grandes e veñen aquí a algunha actuación ao teatro, ven organizada polos seus colexios ou cando outro tipo de evento, e a ven, pásanlle daquela maneira, con respeto, cuidado. Un espacio polo medio. Sí, que corra o aire, correcto, estamos de acordo. E mira de unha cousa, isto, vale, quedamos en que saen as festas patronais, basicamente, pero están expostos ao longo do ano en algún sitio, ou gardádelos e están aí pechados? Están sempre aquí no teatro. Se alguén quere se acerca a Viveiro e quere velos, non hai problema. Acércase ao teatro e se está aberto pode entrar a... Correcto. En calquer acto que haxe no teatro, calquer concerto, están aquí para xente que ve no teatro que vimos todos os días, ou cando veñamos, podense ver perfectamente. Nunca fallou, todos os anos ou algún... Todos os anos, sí. Isto xurxeu nunha comisión de festas, que foi quen comprou os cabezudos, creo que foi no 69, non? Mercou Xigantes os cabezudos, esta empresa barcelonesa, e logo cedeullos ao Concello. Logo outra comisión, nos anos 80 ou así,
intentou que se levaran, a parte destes, outros xigantes e cabezudos relacionados ca historia do povo. Doña Urraca, que tiña unha casa aquí, e non deu calado. Nosotros, nesa época, levábamos os dous tipos de cabezudos, pero naide quería levar o Doña Urraca, naide quería levar... Todos os de sempre. Os de sempre. A mí damos que son. Xa digo, é un pouco moi reciente, porque, ao final, é unha representación de imaxinería de Disney, non? Que non ten moito que ver con Viveiro, pero colleu desde fai 60 anos... Bueno, 60 anos casi é un clásico. É un clásico, non estamos falando de calquera cousa. Oye, Andrés, pois, por moitos anos máis, moitos cabezudos non, porque son os que son, se veñen máis, despois xe veremos. Ahora solamente participo indo velos, sacando fotografías. Ahora xa estás desde a barreira. Sí. Tomo a caña con eles cando descansan, igual que se fose. Son cabezudos, pero teñen sede. Bueno, máis os gigantes que os pequenos. Os pequenos unha Fanta. Unha cousa de naranxa ou de limón. Pois moitísimas gracias por amosarnos isto, que veña moita xente a velo aquí e sobre todo polas rúas, que é onde realmente cobran vida e sentido. Gracias a vos. Moitas gracias. Gracias a vos. Y por un instante, mientras todo es cierto, todo ya te ofrezco. Que vos pareceu Viveiro? É todo o que nos quedou sen ver e contar. Se queres que coñezamos tamén todas as maravillas que ten a tua vila, non deixes de escribir a sen código postal. Igual temos unha carta da Galega para ti.